Escolares do Pilar, Maestu Sierra e dos Salustianos Reieiras abriron a homenaxe a Rosalía coa lectura de poemas e interpretación de cantigas. A continuación foi a concelleira de Cultura quen tomou a palabra para reivindicar o papel de Rosalía como defensora non só da lingua, senón da xustiza social. Non pediu permiso, non agardou recoñecemento, simplemente escribiu, e ao escribir abriu camiño. A súa obra é unha denuncia fonda das desigualdades, da dor das mulleres, da soidade das que quedan e dos que marchan. É tamén un berro contra a invisibilidade e contra a resignación. Rosalía enseñounos que a identidade non se negocia e que a cultura non é un adorno. Tamén o alcalde da Pobra quixo poñer en valor a importancia do legado da nosa escritora máis universal, que fixo da palabra unha bandeira para devolver a dignidade ao pobo galego. Nun tempo no que moitos desprezaban a nosa lingua, ela agarrou a palabra como quen colle unha bandeira e devolveite a dignidade a todo un pobo. Rosalía escribiu desde a dor, desde a morriña, desde a injusticia que sofrían os máis humildes. Falou das mulleres esquecidas, dos emigrantes que marchaban co corazón partido, das aldeas que quedaban en silencio. E fixo con unha sensibilidade tan fonda que, aínda hoxe, cando leemos os seus versos, recoñecémonos neles. Ela ensinounos que amar Galicia non é só un sentimento romántico, é un compromiso ca súa lingua, ca súa cultura e ca súa xente. O acto rematou coa ofrenda floral realizada polas autoridades locais ante o busto de Rosalía e o reparto de caldo de gloria entre todos os asistentes.